Como cada ano, a Asociación das Amas de Casa de Ribeira divulgará o traballo que realiza ao longo de todo o ano a través da exposición Aires de Dorna. Trátase tan só dunha pequena mostra das creacións que elaboran os alumnos dos seus talleres de costura, bordado ou pintura, entre outros, cos que a entidade busca manter vivos os labores tradicionais. Decir que este certame para nós é moi importante no sentido de que todos os alumnos que van ás nosas actividades, tanto de palillaje, de vainica, de calceta, de costura, fan un traballo moi bo ao longo do que é todo o ano do curso. Isto un pouquiño para que a xente vexa que nós seguimos mantendo a tradición dos nosos ancestros, que agora non se ve tanto como é o palillaje, que xa sabes que é un pouquiño máis escaso, nós seguimos mantendo. Sí. A calceta, que tamén é algo que as nosas nais facían moito, e por exemplo, xa son negada para elo, pero bueno, que sigue facéndose, que antes as nosas nais facían as chaquetiñas, poñéndonos todas conxuntadas do traballo que elas facían. Entón, de verdade, é unha mostra moi bonita onde se ven cousas moi valiosas e moi espectaculares, todas feitas á man. Dende o Concello convidan a veciñanza a visitar esta mostra coa que buscan poñer en valor o gran traballo que realiza a Asociación das Amas de Casa como parte indispensable do tecido asociativo de Ribeira. Que sempre que eles poden, pois botan unha man o Concello, e creo que iso é de agradecer, e esta mostra pois é outro exemplo máis do que se fai dentro da asociación. Polo tanto, pois parabéns por esta inauguración que vamos a ter o día 18 á 1 da tarde no Museo Municipal. Convidamos a todo o mundo tamén desde aquí que se achegue, despois habrá un pequeniño ágape, e nada, pois agradecer á asociación, ás amas de casa, a súa actividade, a súa colaboración, o seu bo facer polo tecido asociativo de Ribeira. O acto inaugural terá lugar o martes 18 á 1 da tarde e a mostra permanecerá na sala de exposicións do Museo Municipal ata o 15 de setembro.